A Pobra do Caramiñal xa conta cun refuxio de animais municipal renovado grazas a unha achega da Xunta de máis de 63.000 euros. A delegada territorial Belén do Campo visitou esta mañá as instalacións que foron melloradas para garantir o benestar dos animais e reforzar o control das poboacións asilvestradas. As obras realizadas no refuxio municipal xestionado pola protectora Moura permitiron crear espazos independentes e totalmente condicionados para cans e gatos. En total, construíronse 4 módulos de gatera con patios enreixados e zonas sombreadas, un módulo de corentena, outro para animais inmunodeprimidos e un corredor pechado que evita fugas durante o acceso. Desde a Xunta de Galicia poñemos en riba da mesa unhas axudas para os concellos a través do canon eólico. Como ben saben, o canon eólico ten dúas liñas, o Fondo de Compensación Ambiental competitivo e non competitivo, como é neste caso, en estas axudas de non competitivos, é en función dos números de eólicos e o número de metros de liñas de evacuación que teñe cada concello. En este caso, a axuda que pode percibir este concello chega ata 63.000 euros. O concello Fouquén de tomar a decisión hacia onde quería facer un investimento. En este caso, eles optaron por facer esa ampliación deste refuxio de animais para este concello. As melloras inclúen tamén un novo sistema de drenaxe, muros de contención, soleras de formigón e carpintarías que favorecen a ventilación e a luz natural, todo pensado para ofrecer unhas condicións dignas e seguras aos animais acollidos. A ampliación, quero que quede ademais xa moi claro desde o principio, porque a verdad é que lle agradecemos moitísimo á Xunta o seu compromiso con este tema. A subvención, grazas á CAL, pois podemos facer esta obra, procede do Fondo de Compensación Ambiental, unha subvención que nos concedeu a Dirección Xeral de Administración Local. En concreto foron 47.975 euros, que foron o que realmente nos permiteu facer esta ampliación. Belén do Campo destacou tamén que este investimento forma parte do Fondo de Compensación Ambiental non competitivo, co que a Xunta apoia os concellos galegos na protección do medio natural. Na comarca do Barbanza recibiron estas axudas 10 concellos, por un importe total de 520.000 euros. Dentro destas liñas de Fondo de Compensación Ambiental foron de 9,2 millóns de euros a nivel de toda Galicia e dentro das non competitivas o que a provincia da Coruña son 2,2 millóns de euros, son 48 concellos a provincias que se ven beneficiados. En esta comarca, eu si quería salientarlo, son 10 concellos os desta comarca do Barbanza que se ven beneficiados e onde se chega a un investimento de medio millón de euros. Pasamos o medio millón de euros, en concreto 520.000 euros. En toda Galicia, este programa destinou máis de 9 millóns de euros en 2025, cun obxectivo claro, apoiar as administracións locais que, como subliñou a delegada, son as que coñecen o territorio e as súas necesidades. Unha actuación que non só mellora as condicións do refuxio, senón que tamén reflicte un compromiso institucional coa protección dos animais e do medio ambiente.